É unha das citas habituais de Noia Histórica. Por 7º ano consecutivo e debido ao éxito de ventas colleitado en anteriores convocatorias, a patronal noiesa volve a celebrar unha nova edición do Sábado Negro. Será este próximo sábado 4 de novembro e contará coa participación duns 50 establecementos comerciais que aglutinan a práctica totalidade de microsectores. Dase ademais a circunstancia de que é a cifra máis alta de participación de todas as edicións celebradas ata de agora. Preto de 50 establecementos de distintos sectores, vale? Textil, xogueterías, deportes, alimentación, gourmet. Temos todos os sectores prácticamente representados do comercio de Noia e estarán debidamente identificados por unhas pegatinas que se usaron o ano pasado, que son unha especie de pés, acordes ca imaxe do cartel e co cartel. Digo isto porque creo que é un bo recoñecemento pois nombrar aquí ou ter identificados os establecementos que son socios e que participan prácticamente sempre pois nas nosas actividades, non? Ademais dos descontos que poden chegar ata un 20%, as persoas que se acheguen ese día ata a vila poderán participar tamén en numerosas actividades complementarias. Como todos os anos vai haber degustación de chuches nos locais que participan. Vamos a ter na Praza do Curro ás 6 da tarde unha chocolatada para rapaces, vale? Que funcionará cunha especie de ticket que se podrá recoller en calquera das tendas que participan na campaña. Dende a Asociación Noia Histórica sinalan que este tipo de campañas teñen como a principal finalidade incentivar as compras nunha época do ano no que as vendas baixan significativamente, previo ao Nadal. O fin principal da campaña é estimular un poquinho o consumo e insuflar esa liquidez nos establecementos que teñen que empezar o mellor a afrontar algunha letra de mercancía de temporada e demais, vale? Esperemos que a campaña de Nadal sexa, cando menos, tan boa como o ano pasado ou como o verán, que foi aceptablemente bo en ventas e, bueno, agora levamos 2 meses un poquinho parados, pero a ver se remontamos un pouco.